O que se pretende é justificar o desmantelamento do sistema público e universal das pensións para favorecer os plans privados de pensións dos que se enriquece as grandes empresas e bancos que a xestionan. Hoxe, por desafíos que temos os pensionistas, e volvo a incidir, non só os pensionistas, sino os traballadores que en este momento están en activo, pero que van a xubilarse a partir do 1 de xaneiro de 2019, van a baixarle as pensións ao redor dun 20-30%, porque van a ter a perspectiva de vida do ano anterior. E o que queren facer? Nos iso, esta reforma das pensións, temos que votalas abaixo. Temos que lembrar que a CIGA foi o único sindicato que fixo unha folga xeral en contra da reforma social e reforma das pensións a nivel de Galiza. O resto están asinando. Entón, hai que tomar conciencia de que aos afiliados deses sindicatos estatais que desperten e que participen nas movilizacións que se fan. É necesario que nos movilicemos para que se deroguen todas estas políticas e reformas. É urxente que saiamos a defender o sistema público de pensións, o poder adquisitivo das pensións e o dereito a que as pensións mínimas sexan iguais ao salario mínimo interprofesional.